Parece que traballar desde casa é sinónimo de seguridade, verdade? Nada de maquinaria, nada de desplazamentos peligrosos, nada que temer en definitiva. Ata que un día, unha simple caída polas escaleiras ou un accidente de tráfico indo ver a un cliente déixate de baixa. E aí daste de conta de que aínda que traballes cun portátil ti tamén estás exposto a imprevisto. Cada vez hai máis autónomos que viven do talento, da creatividade, diseñadores, redactores, programadores, asesores, consultores, profesionais que dependen ao 100% do seu corpo e da súa concentración para seguir xerando ingresos. Pero se unha lesión, unha fractura ou unha intervención médica obrígate a parar, os gastos siguen correndo. A cota de autónomos, o alugueiro, os seguros, as facturas... O seguro de accidentes cubre exactamente ese oco. Protese frente ás lesións, accidentes domésticos ou desplazamentos que garanten unha indemnización diaria se non podes traballar. Ademais, asume os gastos médicos, hospitalarios e de rehabilitación para que poida recuperarte sin preocuparte polo teu peto. E o máis interesante é que estas pólizas están pensadas para estilos de vida máis flexibles. Podes elexir o nivel de cobertura, o importe de indemnización e mesmo engadir protección por invalidez ou falecemento. Ao final, é unha maneira de asegurar o máis importante que tes como profesional, a tua capacidade de seguir traballando, a tua estabilidade o teu futuro. En Cosnor, axudámoste a atopar un seguro de accidentes que protexe a tua forma de vivir e de traballar, porque mesmo os que traballan con ideas necesitan un respaldo real.